A cuarta edición do Festival Alguén que Respira. Acompáñame Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, e Antón Lopo, director deste magnífico festival. Será un dos grandes da nosa literatura, Manolo Rivas, quen, dende o balcón do Teatro Principal, lea o manifesto do Día Mundial da Poesía que celebraremos este domingo en todas partes, en Santiago, pois dende ali, dende ese balcón do teatro, pois de alguma maneira a modo de pregoeiro desta festa da palabra. Despois de darlle moitas voltas, non, esta edición vai a ser unha edición singular que obriga pois, a cambios tamén producidos como consecuencia da situación que estamos a vivir. Se plantexa en xornadas de 4 días, utilizando os días dos equinoccios e dos solsticios. O primeiro será o día 21 de marzo, o 21 de xuño, o 21 de setembro e o 21 de decembro deste ano 21. O lema desta edición, os 21 do ano 2021, son pois un chisco cómplice, esas 4 cifras clave, todas no noso centro da poesía tamén, que é o Teatro Principal, e todas, como sempre, serán gratuitas, baixo pois a retirada do convite, e os aforos pois estarán condicionados en cada un destes días pola situación que estemos vivendo daquela, non? Que eu confío en que sexa bastante mellor do que estamos neste momento, non? O traballo do festival Alguén que Respira, un traballo fermosísimo e fecundo, o de as e os poetas que atrapan con precisión palabras que son alento da propia vida. Será Antón Lopo, como director deste festival, o que nos fale polo miúdo do programa. Eu quero agradecer e recoñecer sempre o seu traballo minucioso e exquisito, con todo en xeral, pero con todo o que ten que ver ca poesía, non? Cos poetas e as poetas. E, dende logo, pois, agradecer sempre a inestimable colaboración. Temos moitas cousas entre mans, a Dirección Xeral a Secretaría Xeral de Política Lingüística e Acción Cultural de Santiago, pois aquí nomeadamente con Valentín como parceiro en moitísimos proxectos, como decía. Polo tanto, falas ti agora? Sí, como que irades. Vou ser moi breve. Moitas grazas a Mercedes, a Antón, que me acompañan nesta mesa para presentar unha iniciativa que, como acaba de decir a Concelleira de Acción Cultural, xa é case un clásico en Santiago. O Festival Respira, hai moitísima xente pois agardando por el, porque nesta semana onde celebramos o Día da Poesía, o día 21, é o Día Internacional da Poesía, presentamos os 21 do 21. Estamos tamén nun ano especial para Santiago, especial para Compostela, por ser ano xacobeo, e ese cadrar cos solsticios, cos equinoccios, por non deixa de mostrarnos que a forza da palabra, a palabra ben composta, ben ordenada, nos pode transmitir moitísimas mensaxes. O Teatro Principal de Santiago, centro neurálxico da cultura nunha capitalidade cultural por sí, como é Santiago de Compostela, fai que todo isto teña un pouco de maxia tamén, e que estea impregnado do necesario ambiente que debemos crear para entender ben o que é a poesía e entender a poesía. En Galicia a poesía sempre foi moi importante. Celebramos tamén este ano o 800 aniversario das Cantigas de Santa María, de Alfonso X Sabio, que non deixa de ser unha magna obra poética con unha importancia trascendental da súa época e hoxe mesmo, que nos convirtiu xa daquela na primeira potencia poética do mundo, por decirlo dun xeito. Os premios nacionais
nomeadamente son outorgados a mulleres durante 2 anos seguidos, a mulleres galegas, a poetas galegas, fai pensar que seguimos tendo un potencial grandísimo nas voces poéticas que dan a coñecer Galicia, dan a coñecer a lingua galega dentro e fora do noso país. Hoxe en día a poesía galega podemos presumir de que é traducida dende San Petersburgo en Rusia ata Nova Zelanda, e todo isto dándolo eses esas creadoras que pasan por un certame de tanta referencia como é o Respira, non? Seguramente Antón Lopo, que é un pouco arquitecto de toda esta acción, nos pode detallar máis a súa programación, pero por parte da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura e Educación, dicir que para nós é un placer, como non pode ser de outra maneira, ter esta colaboración co Concello de Santiago, igual que dicía Mercedes Rosón, como temos en outras moitas cousas, como non podía ser de outra maneira, a colaboración entre administracións, que ao mesmo tempo tamén se ve impregnada do bo trato que nesta casa sempre se nos dá e se nos outorga, máis aínda cando vimos da man de un xigante da creación poética como é Antón Lopo e as súas múltiples iniciativas editoriais de traducción, de unha persoa que nunca para de ter, como digo, de ter esa inventio genial que lo caracteriza e que para nós o Concello de Santiago, que é un concello ademais que pertence a nosa rede de dinamización lingüística, por lo tanto que temos moitísimas colaboracións, que é unha, como digo, é unha mostra máis do bo facer e do que a sociedade lle debemos ofrecer como administracións públicas para que poidan ter acceso a estas voces poéticas como a que agora vai a seguirme no uso da palabra. Antón. Moitas gracias, Valentín, moitas gracias, Mercedes. Para min é tamén un placer tamén amical, non? Poder compartir esta mesa con Mercedes Rosón e con Valentín García, dúas persoas que teño o placer de tratar a parte de establecer lazos de colaboración moi importantes. Sobre todo, eu creo que a aposta do Concello, que é o promotor deste festival, a aposta polo alguén que respira nestas condicións. Xa levamos 2 anos, de 4 edicións, 2 son en situación de COVID, unha demostración de esa vontade de apoiar o lema da cultura é segura e de facelo cunha aposta decidida, o cal se estende, ademais, desde a primeira convocatoria. Valentín está aí apoiando desde a Secretaría a realización deste festival, que é o principal encontro poético multilingüístico que hai en Galicia, que hai na península. Multilingüístico no sentido de linguas ibéricas. É o único festival que mantén estable unha programación de intercambio, coñecemento nas diferentes linguas que se falan na Península Ibérica, e non nada máis nos referimos ao catalán, o vasco, o castelán e o galego como lingua anfitriona, senón que tamén aquí contamos ca poesía de Asturias e neste caso, para unha das citas que temos pensado, o mirandés, que é o outro idioma de Portugal. Para min é un placer que sexa un festival, ademais, transversal, non somente institucional, como estamos vendo, sino transversal no lingüístico, transversal no xénero, transversal no xeracional. De feito, encontramos nesta edición, nesta cuarta edición, abrimos co recital máis transversal de todos cantos organizamos na historia do festival, que é o máis ou menos 21 anos, que recolle a poetas das linguas ibéricas que teñen como idade media 21 anos, onde está desde Mario Obrero, o poeta máis novo, que ten 17, pero creo que vai chegar con 18 esta semana, ao máis maior, unha rapaza máis maior que 24 anos,
e que conforman xuntos esa constelación de promesas nas respectivas linguas. Mario Obrero, como dixemos polo castelán, convertido nun dos fenómenos da poesía española actual, porque se convertiu nesas cuestións anecdóticas, pero que tamén se confirman ca calidade da súa poesía, pero que se convertiu no gañador máis novo do Premio Loewe de poesía, que é un dos máis prestixiosos que hai en España, que, por sorpresa, ademais, lle correspondeu a un rapaz de 17 anos que tiña publicados 2 libros, nada máis, porque ele en realidade é un neno prodixio. Por Cataluña estará María Isern, que con un só libro se convertiu na referencia da poesía máis poderosa que se está facendo en Cataluña nun momento en que a poesía catalana eu creo que se está impregnando da forza que mantemos tanta unión da poesía galega, e está emerxendo unha poesía moi poderosa realizada por mulleres, do cal en edicións anteriores xa tivemos oportunidade de ver, e agora con María Isern, que ademais ten unha estreita relación con Compostela, onde viviu 2 anos. Polo País Vasco, polo éuscaro, ven Martín Vidaur. Naceu en Francia, no País Vasco francés, pero reside en Donosti, e é unha das figuras máis singulares da poesía vasca. A poesía vasca non é a situación que vive nin a galega, nin a catalá, nin a española, onde os nomes dos poetas, das poetas, son sempre máis reducidos, e onde o ano se publican, o ano pasado creo que foron 10 libros de poesía, nada máis. Entón, a forza de que estea Vidaur, Martín Vidaur, traballando e creando esas novas estructuras poéticas con un só libro. Ildica mellor non publica ningún outro libro máis, pero non sei se non o publicará máis, pero para Compostela fixo unha especie de serie especialmente dedicada a Galicia e a Compostela, que estreará no festival, e que as que vaiades e os que vaiades poderedes descubrir a calidade e a singularidade da súa voz. Por Portugal, María Ferreira, polo portugués, unha poeta nova, moi nova, que está sobre todo vinculada ao mundo cinematográfico e ao Festival das Correntes da Escrita, e que ten en escena unha presencia moi poderosa, e a súa poesía posúe esa tradición lírica portuguesa que tamén compartimos nós desde Galicia, como dicía antes Valentín, desde ese tempo en que as nosas linguas eran un tronco común e creaban poesía ao unísono. E por Galicia veñen 2 poetas que casi non teñen proxección. Son, para min, 2 das voces máis impresionantes que están traballando agora en Galicia, con unhas tesituras moi distintas nas súas aspiracións como poetas e nas súas figuras. Iago González ven de Arnuide, unha pequena parroquia de Vilar de Barrio, en Ourense. Non ten ningún libro publicado, pero leva escribindo desde os 16 anos, gañando concursos, entre eles o de aquí de Minerva. É un discípulo directo de Olga Novo, e de Olga Novo herda esa forza terreal que vai imbricando nunha personalidade propia, porque se algo ten de característica Iago González é que domina o poema cunha habilidade que para min é sorprendente. Como un rapaz tan novo, eu veñolle seguindo a pista desde os 16 anos, como un rapaz tan novo pode dominar o poema con esa capacidade de poemas longuísimos, do millor páxinas e páxinas, e que chegan ao final e de repente descubres que toda esa longa trayectoria que fixemos en Compaña se resume nun momento, nun instante, nunha explosión verdadeiramente coherente co resto da súa creación. E canda el optamos por darlle
oportunidade de que reencontrarnos con unha poeta que é casi como unha especie de guadiana que vai entrando e saindo, que ten un só libro publicado, que é Belén Senín, que é de Pontecensures, moi vinculada a Santiago, onde estudiou, unha rapaza que ten unha presenza física inquietante e unha poesía que eu creo que é ainda máis inquietante, desas mulleres que cando a estás escoitando non só te estremece ca súa mirada, sino que o propio que está dicindo con esa forza o seu propio poema nos coloca nunha posición casi sempre ao bordo do abismo. Eles dous, estes poetas que teñen 20 anos, serán os que representen a poesía galega. Canda eles e Manolo Rivas, que fixo un impresionante manifesto como fail de desextinción e que abrirán o festival con un tapiz de flores na fachada do teatro principal. Preparamos unha sorpresa con Bárbara Vitalska, que é unha chelista da Filarmonía e que vai interpretar unha primavera de Vivaldi para recibirnos nese 21 de marzo, no Día da Poesía, e unha sorpresa tamén moi especial. O equipo que realizamos o festival recibimos cada ano, cada edición, desde logo con unha responsabilidade grande, non só porque sexan dúas institucións moi representativas da tradición democrática de Galicia, como é os concellos e a Xunta, que nacen ao abeiro da renovación democrática, sino como o teatro principal, que é o máis antigo teatro público que funciona en Galicia, nunha cidade como Compostela, que é a capital dun país, pero tamén un dos berces da creación europea, e nun día tan importante como o Día Internacional ou Mundial da Poesía, diante neste caso, unhas xeracións tan novas que nos están ensinando o que son capaces de facer e tamén o camiño que probablemente nós non vexamos, pero que podemos compartir a partir de agora con iles, pensando nos poemas que poden crear cando nós non esteamos aquí, están empezando a vida, están tomando o relevo para seguir construindo sociedade. Cecilia Carballido na produción é a que se vai encargar, ademais de que o festival garde escrupulosamente os protocolos sanitarios da COVID. Manolo Martínez no deseño dese logo que podedes ver, que invita á alegría nun momento primaveral. Alexandre Fernández encargado das redes sociais, Iris Cochón como coordinadora literaria, e unha figura imprescindible do festival que é Baltasar Patiño na iluminación e na escenografía, que é o que lle permite esa estética ao festival. De todas formas, non somos os únicos, hai que agradecer o traballo que se fai desde a xente do teatro principal, os propios técnicos, sen os que non sería posible desenvolver un festival desta ambición. Tamén os técnicos de cultura do Concello, o Suso Amado, Ana Rello, ou a xefa de gabinete de Valentín, Bea Corral, que sempre nos sirve de ponte en todas as actividades. Este ano vai ser o festival máis longo da nosa historia, estaremos un ano xuntos todos, celebrando o Día Mundial da Poesía, pero tamén os equinoccios, os solsticios. Vamos a adaptar cada xornada á situación sanitaria, de xeito que nos contamos que polo menos, se non en setembro, si en decembro, poidamos chegar a un programa completo de varios recitais no mesmo día, a un aforo completo e, sobre todo, a unha proximidade entre todos que non sei se seremos capaces de sentila como a sentíamos antes, pero que sí que é unha necesidade moi grande de podernos tocar, de podernos abrazar e de poder respirar o mesmo aire, respirar, que alguén respire
sin necesidade de ninguna mampara protectora. Moitas gracias a todos e a polo apoio e o equipo con placer, con responsabilidade e con moita emoción. Sentirémelo seguro. Máis, sentirémolo máis. Non sei se tenes alguna pregunta. As invitacións xa están disponibles, polo menos para a primeira... Sí, desde antes están na web en compostelacultura.gal e desde hoxe tamén no horario de billetería, que é entre as 6 e 9. O acto do 21 é ás 7 da tarde, o lectura do manifesto, e ás 7:30 comezará Bárbara Vitalska a interpretar no seu cello da Filarmonía, a tocar a Primavera de Vivaldi. Toda a información non solamente se encontraredes en Compostela Cultura, sino na web do propio festival, alguenquerespira.gal, cos programas falamos do día 21 de marzo. Temos xa pechadas algunhas cousas en xuño, en setembro e en decembro, porque unha das características do festival é que facemos encargos de producións propias e esas hai que encargalas con antelación. O que estamos pendientes, si nada máis poderemos facer unha cousa, poderemos facer dous, canta xente, como poderá ser. E o programa que tedes é o do día 21 de marzo, aínda que iremos incorporando e anunciando cando sexa oportuno o resto da programación. Estamos tan condicionados por las circunstancias en las que creo que podemos ser optimistas, prudentes pero optimistas. Como decía, ese condicionamento fai que todo se vaya plantexando na medida en que vaya evolucionando todo. Por lo tanto, eu creo que podemos estar moi contentos, como decía antes Antón. Esta xa é a segunda edición que facemos neste contexto tan comprometido e complicado. O salvamos moi ben o ano pasado e eu creo que esta nova edición, os 4 e 21 do 21, van a ser seguro. A poeta de máis idade é María Isern, a catalana. 24 anos. Sí, 24, 25 debe de ter, por aí. En realidade, hai un poeta catalán que é Paul Guasch, que sería o que encaixaría perfectamente na concepción ela tamén e a súa relación con Galicia. Pero Paul Guasch estivo o ano pasado. Aí no festival hai unha aposta moi clara polas poetas e os poetas novos das diferentes linguas e pola xente maior. Non esquezamos que o ano pasado o centro era Luz Pozo, que morreu no tránsito entre a suspensión de marzo e a posibilidade de facer o festival en setembro. Méndez Ferrín. Este ano tamén vai haber sorpresas de xente de idade. Creo que a sociedade se compón, e a cultura, pero sobre todo a convivencia se compón de unha imbricación de idades onde as experiencias se van transmitindo. A xente nova axúdanos a vivir o futuro e a xente maior axúdanos a vivir o pasado, porque a lingua, como dicía Emilio Araúxo, como dicía Noboneira, non é soamente esa lingua do momento que se fala. Na lingua que actualmente falamos está a lingua que se estivo falando nos séculos anteriores, pero sobre todo está a lingua que se falará no futuro. Por iso é tan necesaria esa transversalidade xeracional, non? Exacto. Todas as transversalidades deste festival, que é unha delas importantísimas. A da idade. O xeracional. Entre as diferentes xeracións, todas magníficas da nosa poesía, non? Bueno, se convertirá verdadeiramente un recital inaugural en principio moi espectacular, porque son poetas que teñen unha certa aureola e que casi non coñecemos, porque non tiveron oportunidade, ni siquiera a Mario Obrero, que tal vez sexa o máis o que ten unha difusión maior, pero Vidaur é un poeta impresionante con esa
esa postura que teñen os vascos tan recia, non robusta, rotunda, non? E a oportunidade de intercambiar, que é unha das cousas do festival, intercambiar experiencias de poetas novos que de alguna forma para iles, e de feito están vivindo dunha maneira moi emocionada, para iles vai ser inesquecible, e nese punto Santiago tamén axuda a crear esas áncoras, non? De intercambio. O decía un dos poetas aínda hai pouco que mandaba un correo, Raúl Zurita, que despois posteriormente foi o premio Reina Sofía, un dos máis importantes que hai de traxectoria da poesía en castelán, o poeta chileno, que para il o reencontro de Santiago, o encontro de Santiago no Festival Alguén que Respira, foi unha das emocións máis grandes que houbo, e para min, como espectador dese recital de Zurita, é unha cousa inesquecible, ese home que apareceu en medio do escenario recitando daquela maneira tan, como diríamos, como un esbruizo, como unha fervenza, unha samieira. E este ano eu creo que a oportunidade de ver esas rapazas e eses rapaces novos tamén crea esa expectación de ver o futuro, podernos asomar a esa fiestra que non sempre é posible. Nada, pues moitísimas gracias a todas e a todos.